Hola, eu son Rihanna. Eu son Pascual Veiga. Hostia, hola. Eso é o que fixen a música do himno. Hostia, el ten a culpa. Estamos de volta. Estamos de volta de todo, pero tamén estamos de volta dos premios Martín Codax da Música, organizados pola Asociación de Músicas ao Vivo. 15 categorías musicais, 3 premios organístrum, unhas salas, festivais, espazos de comunicación musical e, ademais, o premio honorífico de Músicas ao Vivo. Así que busca a túa categoría e inscribe xa o teu proxecto. Por exemplo, Músicas de Himnos. Por exemplo, tes de prazo ata o 17 de marzo. 17 de marzo. Non parece, confundir. Non confundir. Parece o Día das Letras Gallegas, pero non o é. Si faz música en Galicia, estes son os teus premios. Sí. Premios Martín Codax da Música. A culpa de todo é de Pascual Veiga. Así é.